Boa tarde, benvidos e benvidas a esta primeira xornada destas entrevistas, nas que falaremos con persoas que son referentes no seu ámbito e que viven e traballan en galego. Isto é unha iniciativa da Concellería de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra. E, ademais de vernos aquí en directo, podedes seguirnos a través do Facebook e do Instagram do Concello de Pontevedra. Un dos eidos nos que a lingua está presente é a moda, e hoxe temos aquí dous bons exemplos disto, Álex Regueiro e María Viqueira. Álex é nado en Santiago, é deseñador de moda e editor. Difunde a tradición e a cultura galega en todos os seus proxectos, desde Alala Couture, a liña de moda creada con Fred Iglesias, que combina a alta costura coa artesanía local e o patrimonio, o traxe patrimonial galego. E tamén a revista Coralia, que nos achega as tendencias e actualidade de Galicia, sempre en galego, sen esquecer a primeira guía de viaxes de Galicia, que acaba de sair do prelo hai unhas semanas, tamén en galego, de momento. María Viqueira é natural de Ordes e desde pequena tivo moi presentes tanto a cultura como as tradicións galegas e tamén a costura. Estudou deseño e patronaxe de moda e desde hai un tempo decidiu apostar exclusivamente polo emprendemento coa súa propia marca, que leva o seu nome, María Viqueira, coa que elabora camisetas bordadas a man inspiradas no idioma e a cultura galega. Borda a Rosalía, Castelao, a refráns, galegos, poemas e as palabras máis representativas da nosa lingua. Temos aquí dous exemplos en directo para que vexades que cousas tan fermosas. Crea María. Sodes conscientes de canto significa que o vosso traballo chegue ao público en galego? Sí. A ver, eu vivo do... Podo dicir que vivo do galego, porque o 90% que fago en galego, o 90% que me compran en galego. Entonces, sí, chega o público galego. A mí compra máis xente que fala galego. No teu caso, Álex? Pois, no meu caso pasa o contrario, é dicir, co apartado de moda vendemos máis fora de Galicia, non ven impedimento en que a empresa se comunique en galego, que se inspire en Galicia, sempre o viron como un valor engadido. De feito, nós temos casos de colaboración con Manuel de Gotor, Agatha Ruiz de la Prada, Maya Arzuaga, donde eles nas súas redes manifestan que os seus primeiros contactos co galego foron con nós. Entón, bueno, consideramos que... Bueno, que animamos a xente a que non vexa como algo negativo comunicarse en galego ou crear en galego. Incluso fora de Galicia. Sí, fora de Galicia, sí, sí. É que o noso público, por unha parte, o sea, por unha banda, por a banda da costura está fora, por a banda de coral está dentro, pero confluen no valor e na riqueza de ter unha lingua máis. E sentides vos un referentes positivos para que máis xente que irá se anime a falar en galego, vendo que vos, que tendes uns perfis públicos importantes, escolledes esta lingua, sentides vos referentes? Eu sí, sí que me sinto referente. De feito, quen me compra valora moito eso, sempre me din que siga facendo traballo en galego, que tuve moi boa idea de facer isto en galego. Sí, eu sinto-me un referente do traballo en galego. No teu caso, me imagino que tamén. Eu, máis que referente, responsable. Porque hai unha militancia. Sí, porque teño o ollo posto encima, entón, o que te obriga é, por exemplo, eu cando escribo nas miñas redes, inda que poida soltar alguna palabra en algún outro idioma por facer, por contextualizar ou facer unha gracia ou para que se entenda o que quero dicir, pero a mí me obrígame a cada vez escribir mellor en galego, a consultar máis fontes, a consultar máis dicionarios, a ser rico no vocabulario, porque sei que hai moita xente que me mira. Entón, se ti tes unha audiencia grande e escribes ben, contribúes a que quen te mira tente, como se di? Imitarte, non? Si, imitarte. De feito, a nosa empresa leva comunicación de outras empresas. E ata aí moi pouquinho, moi pouquinho, moi pouquinho, ti buscabas en Google que significaba meixón e non aparecía nada. E nós buscamos a palabra que se corresponde a gula do norte, que é meixón. E empezamos a implementar en cartas, por exemplo, de restaurantes. E ora xa empeza a aparecer meixón. Tú te sí que tes esa responsabilidade, máis que referente, de dicir, non sei, eu non teño ese sentido a mellor.
Pero sí que pero sois sí, pero responsables, garantes, sí. Non? Os garantes da lingua. Eso sí, de, a dicir, de que esa excusa de que hai que esta palabra non vai entender ninguén, pois a xente acaba entendendo dicir. Eu creo que a xente que sí somos referentes, por decir influencer, porque é unha palabra moi inglesa para que a xente entenda, si é certo que si nós nos comprometemos a empregar as palabras que temos en galego, que son moi boas, que temos moitísimo vocabulario que quedou en desuso, bueno, pois por modas que nos podemos recuperar, pois como fai María. É dicir, emprega palabras que xa non se usan tanto, empregan palabras que o mellor fora de Galicia, como o acabado en iño ou iña, non funciona por un respeto á palabra riquiña, sino que o mellor un castelán falante, mire que riquiña é, pero úsano como, non quero dicir, despectivo, pero un toque aí. Pero ten ese toque que non é positivo, e María dá un toque positivo, por que? Porque se o involucras dentro da moda, e se ti o sacas, e as túas camisetas chegan, e o poño xente importante, esa palabra colle moito, colle un valor especial, un valor de país e de respecto. Bueno, estamos falando disto precisamente, nos vosos traballos a lingua é un valor fundamental. Existirían os vosos proxectos tal como están pensados sin o galego, sin ese referente? O meu proxecto non tería sentido se non fose é un proxecto que ven deso do galego, non tería sentido que non fose en galego. Non te imaginas bordando camisetas con poemas de Lorca, por exemplo? Sí, eu teño feito, pero sí, e fago encargas de produtos que non son en galego, pero o que eu fago, que da miña idea ven do galego. Despois, se fago outras encargas diferentes, pois poden ser en castelán ou noutro idioma, pero a miña idea ven do galego. Ven do galego, e a vosa tamén, e exactamente igual, é dicir, eu penso un galego, falo un galego, é dicir, eu non, ainda que eu podo comunicar noutros idiomas, ainda puñe hoxe en Facebook, é dicir, eu podo comunicarme en búlgaro, en italiano, en francés, que non entendo moito, en inglés, en castelán, en portugués, pero a miña cabeza pensa en galego. É dicir, eu, cando teño que falar en castelán, a mí pasa por contrario, é dicir, eu penso en galego e traduzo ao castelán. E eu que vexo que, por exemplo, para nós non foi un impedimento para chegar ás celebridades do Estado, é dicir, para poder vestir a Carmen Lomán, a Carra de Bulgaria, cando iban as nosas páxinas webs, víanas en galego. E iso non significou que fose un problema para vestir. Quer dicir, eu creo que o problema podemos ter máis aquí que fora. Entón, se eu tuvera que pensar en castelán, se eu fora castelán falante, pensar en castelán, ou mellor o meu círculo cultural sería outro, as miñas amizades serían outras, a miña base cultural xa non sería o mellor a da aldea, e as coleccións o mellor non serían esas. E a probabilidade de que esas persoas lle gustara outra liña de moda, eu non o sei. Eu só sei que lle gusta pensando en galego. Sería posible, quero dicir, fostes conscientes desta importancia da lingua nos vosos proxectos desde o principio ou é o resultado dun proceso que se alongou no tempo? Eu sí, a ver, eu cheguei aquí por casualidade con a camiseta de Rosalía de Castro, entonces fun consciente desde un principio que se iba a ter tirón, porque se unha camiseta de Rosalía de Castro vai gustar, pois seguín por ese camiño, foi o que como foi funcionando, entonces eu creo que sí que fui consciente desde un principio desde que estaba principio, facendo algo, ¿no? Que estaba gustando, sí. Fui consciente tardísimo. Sí, sí. Mira, o 21 siempre, de maio deste ano, con 44 anos, porque en Madrid, precisamente, levaba esta camiseta. Estábamos no estudio de Agatha Ruiz de la Prada, e a nosa obsesión era como salir de Galicia para vender fora. E o que nos dixeron ali foi, no, quédate en Galicia e o que queira que vai ali. E entón, daste de conta, cando das con estudios creativos que teñen as súas marcas moi definidas, e cando de repente che din, mira, é que sácate eso da cabeza, que ti non tens por que moverte de aí. A xente que queira, que se desplace a ti, e sigue como sigues. E elas leen as miñas redes, eu escribo en galego, ás veces escribo en castelán, cando lle quero contar algo moi directo para que se enteren. Tu poño en castelán, pois se lle quero facer unha chamada, pero as miñas redes están para ver, e o 98% están en galego, e se elas queren saber o que estou contando, meteno no Google Translate. Ahora, hoxendía non hai problema que non hai ningún tipo de problema, que non hai problema ahora de, se ti nas túas redes podes ter incluso esta a traducción automática, entendes perfectamente, dicindo que che cambie 4 palabras, o contexto valo entender, co cual agora a tecnoloxía, o que nos libera é ese xugo da comunicación de que non nos van entender fora a través de internet, non, exprésate,
Eu toda a vida falei galego, eu nunca... Eu aprendín a vivir en galego, entón non sei vivir en castelán. Nin falta que fai, non? Nin falta que... No. Cando a necesidade apreta, sí. É dicir, evidentemente, se vou a Madrid, falo en castelán se non me entenden, e se vou a Italia, entendo comunicarme en italiano, se vou a Bulgaria, en búlgaro, e, pues, pero que despois... Adaptarse, pero aquí en Galicia... Pero aquí en Galicia... Non hai necesidade. A diversidade de linguas no mundo para vos é un problema... un problema que debamos solucionar ou é unha riqueza que debemos protexer? Eu creo que as linguas deberían unir sempre, nunca separar, entonces debería se protexer a diversidade de linguas, obviamente, sí. Eu digo que suman, eu sempre digo. O noso proxecto de Corale quere salir en 4 idiomas máis, e no momento que salgan en 4 idiomas máis vai haber unha publicación que vai a conectar o millor o 60% das linguas do planeta. E o galego vai a estar aí subida a secar. Pero o galego foi a nai. Nese proxecto de diversidade lingüística, Coralia foi en galego. De feito, Coralia naceu en galego e en inglés, para a cidade de Santiago. Era unha enquisa que fixamos no número 4, a cidade de Santiago non vía útil o inglés. Porque o inglés, o sea, a xente que lía en inglés, realmente... non lles compraba o producto polo idioma, senón pola calidade, que é o importante, é dicir, non por unha cosa estar contada en galego ten que ser boa, que podemos caer nese tópico, unha cosa ten que ser boa é contada en galego, e non porque todo o que se conta en galego ten que ser boa. E o proxecto de crecer e de facer medrar para contar en Galicia, non vamos a prescindir do galego. De feito, nós o que queremos é conservar o galego por un lado e o portugués polo outro, porque nos parece que a evolución da lingua nos dou algo que é propio. E tampouco temos por que renunciar a dicir que entre Brasil, Portugal e Galicia falas unha lingua. Nós temos a nosa lingua, que nos costou moito crear e manter. Nós temos o galego, os portugueses teñen o portugués, e os brasileiros teñen o seu idioma, que é diferente do portugués. Que nacemos da mesma raíz, sí, como castelán tamén, somos latinos. Entonces, este avance nas linguas de Coralia tamén pasará coa guía de viaxes, non? Igual, pasa exactamente igual, pero é sumar, é dicir, canta máis diversidade, temos que ter en conta unha cousa, que, por exemplo, o noso produto vai estar subido a unha plataforma que van a ler os chineses, e ao lado do chinés vai a estar o galego, e un chinés vai a ter a oportunidade de clicar na páxina de galego e ver como é o galego, e vai poder facer unha comparativa das estructuras, porque está pensada ser un proxecto un pouco máis ambicioso que o simplemente fazer unha traducción, pero poderá ver nunha frase como se di en galego algo e como se di en chinés, e son unha responsabilidade ao final para que poidan aprender un idioma ou para que poidan ter curiosidade por aprendelo. Que un destes exemplos de que do que comentabas antes, non, de que ás veces máis o non sei se odio, pero bueno, querer deixar o galego fora é máis aquí que a xente de fora que o ve como con un valor engadido. Eu sempre vin, eu nunca tuve ningún problema, é que no tempo que eu levo desde os 19 anos adicando ao mundo da confección, da creación, da creatividade, eu nunca tive ningún problema, nunca. Tamén sempre fui moi natural, é dicir, tampouco tuve con xente que... De repente puxera que o galego fora... No momento que a mí alguén me castellanea 4 palabras e pensa que son un... Vamos a entrecomillar un paleto. Xa, esa persona, digamos que xa era un hábito de bolses círculos. Pero eu nunca tuve ningún problema. Por qué? Porque todo o que fixen sempre o intentei facer con excelencia. E iso que temos que ter claro, é dicir, as linguas dignifícanse coa excelencia. E en Galicia nunca antes houve un producto con unha alta costura en galego. Podría haber productos ben feitos e ben manufacturados, pero como término alta costura, que nin siquiera podemos usar, porque é unha patente das casas franceses, pero a alta moda nos facémola en galego e vendémola en galego. Eso prestixa. Cando de repente tens capaz de facer un vestido extraordinario que te pode levar unha princesa e contado en galego. Non necesitamos contalo nin en español nin en inglés, senón que o contamos en galego. Que depois lle temos que dar un soporte de traducción, sí. Se queremos que se enteren da nosa vida, sí. Pero o primeiro sempre foi o noso idioma co noso contexto. María, ti dicías que a maioría da xente que compra as túas camisetas é xente galega.
Non notas interese por parte, bueno, estás en Santiago, non? O taller na Rúa das Rodas 25. Non notas interese por parte dos visitantes, dos turistas, dos peregrinos? Chamalles a atención? Sí, chama a atención. De feito, está o taller está ao lado de dous albergues, a veces sí que entran e se preocupan de que significa, de que sí, mostran moito interés pola lingua galega, pero volvo a repetir, sigo vendendo a xente que fala galego e chega a min porque fala galego, non? Sí, o sea que o que comenta Alex diferentes, de xente de fora que lle chama a atención, pero vendo ya xente de fora, pero que galega, sabes? Claro, falta aí ese paso, non? De que se animen. A ver, sí que vendo, hai xente que chega a min e me di, non sei o que significa, pero gústame, ou hai cosas que saben o que significan en todos os sitios, habelas hainas e tal, esas, pues, ese tipo de cousas. Esas máis típicas, non? Máis típicas, sí, que as vendo a xente que non é galega que gustan, pero 90% é xente galega que fala galego, sí. O sea que aí o momento souvenir aínda non está... Aínda falta por chegar. Credes que a lingua galega é un patrimonio que debemos transmitirlles aos nosos fillos? Por suposto. É que creo que é o primordial que temos que facer para conservar a lingua galega. Falar dos nosos fillos é que aprendan, sí. Uh-huh. No teu caso, imagino que tamén... É dicir, eu non escoitei outro idioma na miña familia. É dicir, non... Eu teño moitísima má riqueza en vocabulario galego que en castelán. É dicir, teño que ir a mirar como se din algunhas palabras das do día a día e das da lei, o sea, das da aldea. Que eu son da aldea, é dicir, eu non son de... Ainda que nacín en Santiago... Vives en Teo, non? Nacín en Santiago por casualidade, pero eu son da aldea, non? Entón, son como un balbino da vida. E eu creo que a cultura e a educación están nas familias, non están nas escolas. É dicir, as escolas están para formar a outros niveles, pero... Eu falaba antes con María, é dicir, se os pais e as nais non educan, ou non ensinan, ou non lle fan sentir cariño aos pequenos polo idioma, non lle vai a facer un profesor, que non deixa de ser un técnico, entendes? É dicir, a lingua é unha cuestión de amor, e tela que amar. Se a amas e a queres, vala falar. É como unha parella, non che poden impoñer unha parella, non che poden impoñer un idioma se non o amas. Iso ten que vir desde pequeninos, desde casa. Depois hai amores tardíos, eh? Depois hai xente que descubre co tempo que existe un idioma que é maravilloso e acaba falando galego. Pero eu sigo dicindo que hai que aprender, hai que ensinar aos nenos a amar a lingua. Falábamos dos neofalantes, non? Que hai xente que chega a unha idade, pois aos 18, cando chega a Santiago, ou aos 25, cando coñece alguén de Galicia que lle fala galego. Sin embargo, tamén hai moito medo, non, de xente que tanto de fora, bueno, máis ben xente de aquí que nunca foi galego falante habitual e que chega un momento que di, pois, agora quero falar en galego, pero está aí ese medo a facelo mal. Entonces, antes de facelo mal, que me van a dicir algo, prefiro non lanzarme. Que lle diríades? Pois mira, eu que lle diría primeiro que pensaran como falan castelán e se están convencidos que realmente falan castelán ben falado. Eso é o primeiro. Porque canta xente da que fala castelán sabe conxugar os verbos? Sobre todo en Galicia, En Galicia, usar o pasado perfecto, o pluscuamperfecto, todos esos verbos que se... Aquí todo fun. Aquí fun a todos os sitios. E fumos e a la casa acabou o conto. Entón, a xente primeiro que pense eso, e non hai peor galego, o sea, non hai un galego malo. O galego malo é o que non se fala. Entón, ainda que castellanés, non importa. Porque mañán dirás outra palabra, escoitarás, e rodearás de círculos que falan ben o galego, lerás máis, escoitarás máis a radio, a tele, o que podas escoitar. E acabarás falando ben galego. O galego que eu falo é o galego que eu escoitei na miña aldea. Eu non falo un galego normativo. Entón, se a min alguén, pois, de calquer equipo censor da Real Academia Galega, por exemplo, me escoite e dirá, bueno, suspendes, se vamos pola norma. Pero o galego é... O peor galego é o que non se fala. É o galego malo. Opinas igual, María? Sí, opino que non teñan medo a falar, que se aprende, pois, falando, como todo, como cando vas a Inglaterra a aprender inglés, como aprendes? Pois, falando, é igual. No teu caso, tamén te ensinaron galego desde... O sea, te falaron galego na casa desde pequeniña, non? Sí, na miña casa. Tanto meu pai como miña nai e miña familia fala toda galego, sí. Que achegou o galego a vosa vida?
antes de que fora o centro dos vosos proxectos profesionais, que achegou desde o punto de vista afectivo, cultural? Sí, afectivo pola familia, cultural polo que polos intereses que quisetes aprender do galego, polo que te gustaba, polos teus gustos, sí. E ti, Alex? A ver, eu desde pequeno xa che digo que o meu caso co galego tampouco é o caso máis normal, porque eu desde pequeno fun a baile galego, a todo o que tiña que ver ca cultura galega, porque a parroquia estaba moi organizada. Había xente que tiña moitas inquedanzas por a cultura e por... eu acórdome que fixen de algo así, con 4 anos, a obra de teatro de Carlos Casares da Galiña Azul. Hai 40 anos. E acórdome que tuvéramos que pintar aquela galiña azul con aquelas ceras que manchaban todas, e eu levaba unha escopeta destas de fogueo e tiña que dicir: "Hola, somos os guardáns da galiña azul, estamos aquí para vixiala", sempre me acordarei da frase. Entón, desde pequeno sempre tivemos a sorte de que na nosa contorna toda a cultura se facía en galego, entón eu non sei que pasaba noutros sitios. Porque nós non necesitábamos salir, eu son da parroquia de San Xoán de Calo, non necesitábamos salir da parroquia de Calo para consumir cultura, para formar unha cultura, porque había moita xente xa preocupada. Hai 40 anos, hai que poñerse para atrás. Igual máis que agora, non sei o caso de Calo concreto, pero... Pero o caso de Calo sigue igual, o sea, o que é sobre todo entre as parroquias de Calo, Cacheras e Lugou, son as parroquias como máis... as que teñen o que se chamaban sociedades recreativas, casas culturais, con máis raigame, porque parte delas viñan da emigración, entón mandaba moitos fondos da emigración para que estuveran abertas, pero eu non sei que pasaba fora. Eu realmente a realidade do galego fora da miña contorna non sei se era boa ou mala. Entón, no meu caso, por eso sempre digo que é atípico, porque sempre tuve moitísima... Nos temos na casa a primeira edición de Follas Novas e de Sempre en Galiza, que iso tiña que ser do meu bisavó, do meu tatravó. Entón, se che ven moi de familia, é moi raro responder ao mellor á pregunta que supón para ti, porque xa vives, é dicir, claro, non... realmente non é un caso de... O meu, no, de que o meu... foras... non. Chegándoche o galego pouco a pouco. Non, xa sempre estivo aí. Xa que eras o... xa, tú tiñas que ir para Coralia, tiña que ser o teu proxecto. Si é así, non, é que non entendo de outra maneira de dicir, non... Eu ainda estou vendo a ver como vou encaixar facer Coralia en outros idiomas, porque é como... entre comillas, claro que a xente me entenda ben, como poñer os cornos a Galicia, non sei se me entendedes, pero é unha necesidade que ten o medio, se queremos avanzar, é dicir, se Coralia ten que medrar, xa chegou ao seu, aquí chegou ao seu nicho, non medra máis por onde quer expandirse, e se queremos levar a cultura galega fora, temos que levar en idiomas de cada sitio, entón en China no chinés, no Estado en español, inglés americano, porque temos máis consumidores, o sea, hai máis consumo de inglés americano que de inglés europeo, de Inglaterra. Entón, bueno, pois é un pouco tamén de estrategia de mercado e de poder vender Galicia fora. Pero sempre co galego, claro. Pero sempre vai ir asociado ao galego, de feito, Coralia papel. É dicir, Coralia sempre seguirá sendo en galego, a Coralia de papel. O único que mudará que será que as Coralias interactivas, as de internet, as que estean en liña, aí estarán nos outros idiomas. Pero a nai, que a galega, esa será nosa. É dicir, esa será de Galicia. Mentre eu viva, ou despois eu non vivo, pois a quen queira seguir con gana, pero será... Pero será unha publicación... E máis, é unha publicación... Nos un quixemos demostrar que nos podemos facer algo parecido a unha Vanity Fair, na mesma calidade fotográfica e de textos, pero en galego. Aquí sí se pode. É unha realidade, porque a mí moitas veces pregunta: "Me vives de Coralia?" Vivo. Eu animo a xente que saque productos como o meu, porque se pode vivir perfectamente, hai que traballar como todo. Pero, desde logo, coa ausencia que hai de productos como ese, ten que haber un nicho aí. Pero hai nicho, porque eu ben o vexo, é dicir, somos a única publicación do sector, pode haber máis. Cantos millóns de galegos somos? O sea, que estás aí buscando competencia. Ah, porque a competencia é moi sana. Porque, sabes para que sirve a competencia? A competencia sirve para cando vayas a un concello venderlle un paquete, unha oferta, un tal, poden comparar. E se non poden comparar, a veces dís: "Que me contas? Que eu non coñezo isto." Porque non hai productos así de luxo, por decirlo de alguna maneira,
A nós dinos que somos unha publicación de luxo, a nós decimos, non, somos unha publicación coidada que queremos vender da mellor maneira posible a nosa terra. Onde botades en falta o galego? Xa imos rematando esta sen tres pistas con esta pregunta. Onde botades en falta o galego? Moito no día a día, e despois igual en algunhas xeracións que non... Si, sí, eu creo que en algunhas xeracións que falan pouco galego. As máis novas, quizáis, ou... Si, sí, as máis novas, entre os 10 e os 30, falase moi pouco galego, baixo o meu punto de vista, moi pouco. Eso crees que ven de que as familias ao mellor non estáse perdendo esa transmisión na casa? En a escola tampouco axuda e ao final é todo un... Sí, igual teño unha educación nuns pais de certa idade que non falan galego, que non tiñan ese amor polo galego, entonces si virada a súa familia, porque na escola falaban galego, porque lle enseñan todo en galego, entonces... Cando ven a xente a comprar as túas camisetas, ten xente nova desa idade, adolescentes... Non vendo nese ámbito de idade, non. Vendo desde 30 para arriba. Sí. Obviamente hai algunha persoa que sí, pero non... Xa non lles chama que a través de que, pues, que bonita esta camiseta, que palabra máis chula, mira que isto que significará... Sí. Eu penso que non chega ese público, pero... A ver, igual estamos unidas, pero creo que non chega ese público galego. Pois sei que traballa niso, non? Ti tamén o botas de menos, non? A ver, eu boto de menos, a solución está por... Camencio Ortega un día faga unhas declaracións en galego, que a Televisión de Galicia produza un programa como A Illa das Tentacións. Se ten que ser por aí o camiño. Porque é un público determinado, é dicir, hai unha desconexión de canais. Só hai que ver as audiencias da televisión que ven a que horas e cal é o seu público. Que haxa unha revista como pode ser a Cuor en galego, porque é o efecto Salón de Peiteado, é dicir, que se lê no Salón de Peiteado, e que a hostelería se implique moitísimo máis co galego, porque son, é dicir, son os 4 grandes sectores de consumo. Entón, se ti estudias esos 4 sectores de consumo, ves hostelería, peluquería, televisión e os monstros da economía. Se estes 4 dan un paso cara ao galego, esas franxas de idade automáticamente se fixarían no galego. Se Berska contrata a María Viqueira, o galego ponse de moda. Que che parece a idea? Creo que non me contrataría. Pero entendedes o que vos digo, dicir, é que temos unha xeración, é dicir, temos unha xeración, é como unha xeración cápsula que se está movendo como paralelamente a outra realidade e que se está fixando noutros movimentos. Entón, claro, se os rapaces de 20 anos e de 25 ven o dos tronos, que eu nunca vin o dos tronos, eso como se chama, okay. Os tronistas, ou de Telecinco, ou de por aí, bueno, eu nunca vin. Pero se están vendo eso están yo contando en castelán. Se ti produces, mira, de ben que vos digo que non son desos programas, pero que lle damos á nosa mocidade que os enganche ao galego de actualidade? Eu deixo aí. Señora Mancio Ortega, por favor, faga unha entrevista en galego, unhas declaracións en galego que nos viría moi ben para a lingua. Cando o ano pasado sacaran as camisetas do Xuno Boneira, non? Fora así. Claro, pero iso é unha tendencia, pero que a tendencia, é dicir, o problema que hai, a ver, María non saca unha liña en tendencia, é dicir, pode sacar camisetas, pero sempre con distintos dibuxos, con distintas formas, pero sempre uso o galego. E iso está aí, pero cando ti sacas algo de moda, ou tendencia, pasa. E iso quédase aí, en que sacou esa camiseta, e para ese momento foi algo anecdótico, como pode sacar en xaponés, como pode sacar en tal, pero iso non amarra. Ahora, se ele sacara unha liña dentro de Zara, houbera un lineal, houbera unha burra, que sempre fose con tema galego, irían todos os outros diseñadores metendo o seu corner de roupa con textos en galego. E iso cambiaría o conto, que hai que diferenciar o que pode ser tendencia, o que pode ser... É que non ten nada que ver. O que fixo Amancio é un capricho. O que fai ela é marcar. Ela quere marcar unha tendencia na moda. E quere quedar aí. Ven para quedarse. Ele non ven para quedarse co galego. Non ven para pasar e escapar. Sí, non, pero ela non. Ela temos un produto moi ben construído. Sabe onde quere chegar. E non quere sacarse desa liña de confección. E Amancio non. Amancio pode coñer esa camiseta, plaxeala. 2 días. Xa pasou. E a xente non se vai acordar. Iso é o problema, ademais. A Vinted. Suben aí, véndese e acabou. É dicir, non queda o...
non transmite. A roupa de María transmite. Consigue chegar, entón consigue chamar a atención de outra xente. Pois sí, non? Pois sí. Costou moito tempo, pero sí. Sí, pero sí. Ahora xa tes unha marca establecida e un, sí, un recoñecemento, non? Sí. Moi ben. Pois nada, imos rematando esta entrevista de hoxe. Recordade que mañán temos unha nova sesión. Os invitados serán a artista francesa Moncoup e o deseñador e artista gráfico Masakazu Shida, perdón que non me sei o nombre ben. Os dous viven en Galicia, aínda que ela é francesa e ela é xaponés, viven en Galicia e falan galego como calquera de nós. Mañán será mañán ás 8 da tarde nos Xardins de Belas Artes e tamén aquí nas redes do Concello de Pontevedra, tanto no Facebook como no Instagram. Moitas grazas por estar aquí esta tarde con nós e boas tardes.